como Juan Pederemos, doutorouse na física da Universidade de Santiago de Compostela baixo a dirección do catedrático Carlos Pajares, actual representante científico de España no CEL. Carlos Salgado completou a súa formación con diversas estadías na Universidade de París Sur, no CEL e na Universidade de Roma das que traballou 10 anos ata que en 2008 volveu a Santiago. Conta con 90 artigos